O IES Félix Muriel de Rianxo celebra estes días a Semana da Diversidade. 5 xornadas cargadas de actividades de concienciación e sensibilización dirixidas aos alumnos para descubrir máis sobre as enfermidades de saúde mental. A concienciación sobre as enfermidades da saúde mental está á orde do día no IES Félix Muriel de Rianxo. Por iso, durante estes días, o centro acolle a Semana da Diversidade, unha serie de actividades organizadas con diferentes asociacións da contorna para sensibilizar aos alumnos arredor deste tema. Unha semana na que se fan diferentes actividades, diferentes charlas. É unha semana que se leva facendo moitos anos no instituto, polo menos desde que eu estou no instituto. É unha semana pois que vañen diferentes entidades, diferentes asociacións, pois de diferentes persoas con enfermidades mentais, persoas maiores nun centro de día ou así, pois a facer actividades, charlas de concienciación para as persoas pois que teñen menos idea. Eu creo que é algo novo para concienciar, para aprender, porque, por exemplo, no ciclo sí que estamos máis concienciados con estes temas, pero, por exemplo, xente da ESO ou xente de bacharelato, non. Entón, eu creo que son actividades que sí que axudan aos alumnos a conciencialos un pouco. Unhas actividades levadas a cabo polos alumnos, pero promovidas polo propio centro. E creemos firmemente que o alumnado que está aquí na ESO, en bacharelato, non solamente ten que dotarse de contidos máis teóricos, contidos matemáticos, lingüísticos, sino tamén todo o que ten que ver con valores, con conciencia, con respeto e con valorar as diferentes persoas coas que temos que convivir. Hoxe foi o turno, entre outras, da Asociación Autismo Bata, que ensinou aos escolares sobre esta doenza, incidindo nas verdades e, sobre todo, nos mitos do autismo. Unha charla, máis ben unha charla distendida entre membros da Asociación Bata de Vilagarcía, que traballa con persoas con TEA e con trastorno de espectro autista, que lle van a dar, que van a falar con alumnado de cuarto da ESO. E sensibilizar a comunidade, o entorno, a cidadanía sobre que é o espectro do autismo, o que son as necesidades, o acompañamento, ou como poder incluir, acompañar e, en definitiva, tratar con respecto ás persoas con autismo. Sempre estamos dispostos a vir. É unha conversación, vamos a manter unha conversación con Adrián para falar un pouco, pois eso, que é o autismo, que non é o autismo, cales son esas falsas crenzas que se transmiten a veces e que dificultan tamén a comprensión e o respeto ás persoas, e a ver que tal vai. Toda a semana está organizada polas alumnas e alumnos do segundo curso deste ciclo, unhas actividades que requeriron de moitos días de traballo e que, malia os nervios iniciais, se están desenvolvendo correctamente. Es un trabajo que hemos hecho toda la clase, nos hemos dividido las entidades y tenemos que hacer una presentación para presentar a la entidad, tenemos que ir a recoger a las entidades, llevarnos a la clase y también algunas de nosotras vamos a buscar a los alumnos y los traemos hacia la clase que les toca. El año pasado yo creo que salió bastante bien y yo creo que este año también, de momento, está saliendo bastante bien. Lo que más nos costó a lo mejor era organizar quién iba a cada cosa por las horas y había algunas que eran a la misma hora, entonces no somos muchos tampoco en el ciclo. Mañana habrá diferentes talleres con diferentes entidades también. Ayer, por ejemplo, hicimos un taller de cuero con la Asociación Acreva de Ribeira y es algo que al final para reflejarlo a los alumnos lo que es la diversidad y creo que quedan bastante con el concepto.